A Idade Media comeza a reclamar o seu espazo no centro histórico de Pontevedra. A cidade prepárase para unha das súas festas máis aclamadas, a Feira Franca. Na Feira Franca hai bastantes edicións que chegamos a un punto no que superar cifras é imposible, porque chega un momento en que a xente non se move pola cidade. A expectativa, desde logo, é moi boa, pero vese sobre todo no ambiente, que se respira xa na cidade. Será os días 2 e 3 de setembro. O venres, un grupo de pregoeiros a cabalo encargaránse de que todo o mundo coñeza o inicio da festa. Xa ás 10 da noite, a Praza da Ferrería acollerá o espectáculo inaugural. É a compañía Pablo Méndez Performance de Pontevedra, que fai este ano o espectáculo inaugural da Feira Franca. Só me din que o río vai falar. É o único que me din. Coñecendo a compañía Pablo Méndez Performance, estou segura de que, ademais de falar, vai haber grandes acrobacias e un espectáculo moi visual. O río Lérez será o protagonista tanto deste espectáculo como desta 21ª edición da Feira Franca. De feito, a cultura mariñeira terá un peso especial. Entre a Ponte do Burgo e a Ponte das Corrientes. Van a estar durante todo o día unha exhibición de embarcacións tradicionais en colaboración coa Federación Galega de Cultura Marítima e Fluvial. E na Ponte do Burgo vai estar instalada tamén unha mostra de embarcacións tradicionais e de atrezo mariñeiro. A Ponte do Burgo, o Lérez é o noso río, e a Ponte do Burgo é un elemento fundacional da cidade. Durante todo o sábado, a zona bella e a súa contorna viaxarán ata a Idade Media. Haberá espectáculos, actividades, obradoiros e ata 92 postos de alimentación e artesanía repartidos polos mercados. Este ano tampouco faltarán as mesas de particulares e hostalería para levar a festa á rúa. Hai 185 peticións privadas e 116 de locais de hostalería. É un elemento que demostra que a Feira Franca está, despois de 2 anos, máis viva que nunca e con moitísima gana, e que houve moita renovación nas mesas de particulares. Hai 183, pero o que máis chamativo é que con respecto a 2019 hai 25 que son novas. Son grupos que non viñeron nunca a facer o xantar no espazo público na Feira Franca. Este ano volverá a recrearse o tradicional transporte do viño e a Praza de Touros acollerá o torneo medieval con 2 pases, ás 5:30 da tarde e ás 8. Ademais, a Avenida Raíña Vitoria trasladarase ao Castelo Medieval que antes ocupaba a Praza do Concello. Na súa contorna haberá actividades e obradoiros durante toda a xornada.